Ai, Dios mío. Os ingenieros sin estudio non están sempre así. Taso, non ti estudios teso. Choran os ollos, jo. Marcha risa, e ao final marcha risa e todo. É que os ingenieros sin estudio están sempre traballando día. Outra vez, só. Pero non é fácil, o do ingeniero non é fácil. Iso é unha cousa de moito... Bueno, levas auga daquela para toda a noite? Si vou sempre aí á fonte esa. De onde levas, panes? Dille onde levas. É onde leva lá auga? Ai, vos non sabedes unha fonte... Que leva no bolsillo? Leva auga no bolsillo? A vele pistola, de panes. Se vides por aí, hacia Sisa, non sabes que hai unha fonte lá... É aló en riba? Pola noite ides polo monte, é vedesmo que vou sempre á fonte encher ali a botella. E que botello? Non sabes unha fonte que hai ali que chaman a fonte dos francos? Vou Sí. sempre ali polo monte. Para que botella diste? A botella esta que levo aquí para encher, agora xa enchín, pero vou non encher despois outra vez. Está ben, bueno, pois... Bueno, pois nós marchamos, hombre. Non sabes, vos, por exemplo, cando vayades a Laracho ou se ides a Coruña ou por aí, tedes que falar con promotores, porque ese cara lanzan ao mercado. Sí, e pois así pode vos regalar un disco para cada un. Ou dous. Ou 10, ou... Para carallo. Vale, panes, pois, sabemos chamar o cárcel, eso. Bueno. Non, mas eso de ingeniero sin estudios non é nada.